A nova guía está concebida como unha ferramenta de orientación para facilitar a labor dos profesionais no eido de atención ás persoas con discapacidade tanto dende as institucións públicas como tamén dende todos os centros especializados e outras entidades. Ten, ademais, un marcado carácter práctico e pretende servir de apoio e dar respostas ás dúbidas a nivel xurídico que lles poidan surdir no desenvolvemento da súa actividade. Con esta publicación, buscase tamén favorecer que a atención dos profesionais siga unha pauta que se xa clara e consensuada, especialmente naqueles trámites que afectan aos procedimentos de modificación judicial da capacidade, responsabilidade que teñen os titores e tamén os ingresos involuntarios en centros.